Campe é a memoria viva do noso monte. El, desde neno, tiña que compaxinar o que era a escola, o cuidado do gando. Seu pai tiña o vieiro, 200 cabras no monte. El tiña que estudar e tamén había días que non podía ir á escola porque tiña que ir colgando ao monte. El conoce cada pedra do monte. Non sabémoslo ben, porque gracias a él recuperamos moitísima toponimia do monte que estaba perdida. E gracias á súa sabiduría, pois agora xa temosla xa catalogada e esperamos que non moi tarde poda aparecer nun libro. Conoce as covas do monte. A mí me levou a varias covas do monte. Covas difíciles de acceso, como cova pendente. A cova onde estuvo seu pai, que estuvo fuxido da guerra. A cova das Chousas, seu tío. A cova das Chousas, que está lá en Penafiel. Pois como digo, se non fora por él, toda esa recollida non se podía haber levado a cabo. Pepe foi un home que, bueno, Pepe estudiou Magisterio en Santiago, non? Estudiou Magisterio en Santiago, e como moitos galegos, emigrou, estuvo en Londres, marchou a Londres para aprender inglés, basicamente, estuvo dando clase a fillos de españoles en Londres, non? Despois retornou, vive no Ézaro, colabora moitísimo con nós, por iso nós, un homenaxe, non, tiñemos que facer moitísimos homenaxes, este non sería suficiente, porque queremos moitísimo, estamos moi agradecidos. Quero dicir, que é unha persona estupenda, un ser maravilloso. Hoxe, tú veñe que, así, cariñosamente, dixelle Pepe, que non temos 20 anos como a ti, baixo ritmo. Que tía 81 anos, dixo, non antes? Non, pois fai o 19 de febreiro, fai 82. E aí está, unha máquina. Gracias, Pepe. Un sinxelo, un humilde agasallo, que el, unha vez que fomos polo monte, contoume moitas lendas, pero unha delas, eu lle pediría, por favor, se non podía contar, que é a lenda da Fonte do Valadiño, das pitas da Fonte do Valadiño, se podías contar brevemente, ou como quieras. Está emocionado, Guillermo. Bueno, a Fonte do Valadiño é unha fonte que hai ali, no fieiro, baixando cara a Peñafiel, antes de baixar a costa, antes de baixar abaixo o regato de Sanxeferro. Ele dicía aos nosos vellos que daquela fonte salía unha galinha de pitas con pitiños pequenos os días de San Juan, que non sería calquer día tampouco, pero que salía os días de San Juan. E aquela, esa galinha, pois entraba e salía na fonte hasta que houbera alguén que a desencantara, pero o que pasa é que nadie sabía como desencantar esa galinha. En cambio, que se vía como desencantar era do campo das Chozas, non? Da Fonte das Chozas, non? Que na Fonte das Chozas había outra fonte, que había unha señora ali, un día foi un hombre do fieiro buscar as vacas ali, que tiña vacas apastando naquele campo, non? Entón, encontrouse unha chica rubia, que estaba calcetando ali, sentada ali nunha pedra, estaba calcetando. Entón, o home chamou a atención, a chica aquela, e dixi, pero como está aquí? Entón, se acercouse ela, e preguntoulle que era o que facía ali. E dixo, pois eu vivo aí nesa fonte. Como que vivo nesa fonte? Sí, son un encanto. Estou encantada aí nesa fonte. É logo que faz aquí agora. Estou esperando a ver se hai alguén que me veña desencantar. Encanto non me desencanten, eu vou continuar aquí. Entón os homens dixen, bueno, logo, que hai que facer para desencantar? E ela dixenlle, hai que vir aquí o día de San Juan pola mañan, antes de salir o sol.
e podes tirar un pau, podes tirar un pau que viña, podes tirar un pau e dar no chan, non me dar a min, que eu tampouco non vou salir, de momento vai salir unha serpiente. Cando sale esa serpiente, o que veña desencantarme, vai ter que darlle tres besos a esa serpiente. Unha na cabeza, un beso na cabeza, outro na espalda e outro na cola. Tres besos. Bueno, pero despois de que consiga darlle os besos á serpiente, cada xa unha serpiente moi furiosa, pero tranquilo que non pasa nada, son eu, e non vou facer mal, non te vou facer mal ningún. O que viña desencantarme non lle vou facer mal ningún. Vai parecer moi furiosa, pero non é. Se me dá os tres besos, volvo a meter na fonte. Entón saldrá un toro. Un toro tamén moi furioso. Pero non pasa nada. O toro non vai facer mal tampouco. Podes pegar con un pau no chan e tal, o toro non lle des tampouco. No chan, no campo, é o que tens que facer é coñer o toro polos cornos e luchar con ela hasta tirar. Se consigues tirar o toro ao caer, volve a meterse na fonte. E despois sairei eu, cargado de ouro, con moito ouro. E a persoa, o home que me desencante, despois se lhe interessa, pode casarse comigo. E senón, quedo co ouro, eu quedo libre. Pero cando estea luchando ca serpiente e co toro e tal, non se pode falar de Dios. Cuidado con eso. Non hai que falar de Dios. Se fala de Dios, todo se retira e acabouse. E despois, hasta dentro de 7 anos, ao través de San João, non volve a salir. Bueno, entón o hombre chegou a casa e contou-lhe á muller, non? O homem disse-lhe xa a chica aquela, bueno, eu xa estou casado, não passa nada, eu quero viver, é ti que eu quero. Bueno, chegou a casa com tu e a mulher, entre a mulher disse, ai, também vou eu. Tu e a mulher é que iba vir, e ele disse, João, pela manhã, antes ele disse, que iba ir a desencantar. Ai, também vou eu. Não, tenho que ir solo, não pode vir mais ninguém. Bueno. Chegou o dia de San João pola mañan e o home levanta antes de salir o sol e vai para o monte, que é o lado de baixo de Peñafiel. Vai para o monte, pero a muller, como dixía o conde do Fieiro, as mulleres, puñetas, as mulleres, a muller foi atrás dele. A muller foi atrás dele. E puxo-se mirando ali atrás de unha pedra como o home laboral. E saliu a serpiente. E o homem venceu a serpiente. Dou os três besos à serpiente. Meteu a serpiente na fonte e saiu o toro. E ao salir o toro, o toro furioso é tal, ele vai parar a enganchar o toro, a tal, pedir o toro, e disse a mulher, ai, Deus nos valha! Deus nos valha, falou de Deus. O toro meteu-se na fonte e depois volvia a salir dentro de 7 anos, mais dias a chovar. Passaram muitos 7 anos, ainda continuará a seguir.